cofinanciados con fondos europeos Europa Xunta. Hoxe, aquí en Santiago, é unha mañá importante e ao longo do acto van a ver o porqué e vostedes son os protagonistas e o saben mellor que ninguén. É unha ledicia compartir este momento neste espazo que precisamente simboliza a creatividade e a innovación para recoñecer o esforzo de quen traballa cada día por Galicia e por facer dela un lugar máis sostible, máis igualitario e con máis futuro, porque precisamente a xestión dos fondos europeos está a ser clave para mellorar a calidade de vida da nosa xente e de facer de Galicia un referente en sostibilidade e igualdade. Cos fondos europeos melloramos as nosas infraestructuras, impúlsase a agricultura sostible, promóvese a igualdade social e foméntase a innovación, a tecnoloxía, entre outros. Hoxe, precisamente, como falábamos, estamos aquí para recoñecer algúns destes proxectos máis salientables e innovadores. Este acto ten como principal obxectivo dar a visibilidade e incrementar a concienciación cidadá sobre os resultados e o valor importantísimo dos fondos europeos en Galicia e premiar tamén algunha das iniciativas que se consideran máis importantes e transformadoras. A este concurso, estruturado en 6 categorías en relación á súa temática, presentáronse 67 proxectos dunha elevada calidade e ao longo desta mañá iremos coñecendo os 3 finalistas e un gañador en cada unha das categorías e vostedes terán o momento a oportunidade de decidir entre os 6 proxectos gañadores ese proxecto gañador, vencedor da segunda edición. E para isto vai ser importantísimo este código QR que teñen aquí nos panfletos que recibiron por correo e que teñen aí para coller, así que poden ir ligando esa ligazón precisamente porque ao final do acto van a ter a oportunidade de votar eses 6 proxectos e coñeceremos o proxecto gañador que recibirá ese galardón, ese premio da man do Conselleiro de Facenda e da Administración Pública, do Miguel Corgos, que nun momentiño nos acompañará, e temos xa con nos a conselleira do Mar, Marta Villaverde. É un placer que nos acompañe e grazas, por suposto, aos diferentes representantes institucionais. E precisamente para darlles a benvida e dar comezo a esta segunda edición de Europa Xunta, cedemos agora a palabra ao director xeral de Política e Cohesión de Fondos Europeos, don Ángel Tarrío Tobar. Sí. Bos días, conselleira do Mar, autoridades, participantes, compañeros e compañeiras. É un placer darvos a benvida a esta segunda edición do concurso de proxectos cofinanciados con fondos europeos Europa Xunta. En primeiro lugar, quería agradecer ao Centro Galego de Arte Contemporáneo e ao seu equipo por acollernos nestas magníficas instalacións e tamén saudar as persoas que nos están seguindo en streaming neste momento. Eu creo que neste concurso cumprimos as expectativas, superamos as expectativas que agardábamos con casi 70 proxectos presentados e como novidade incorporamos nesta edición unha nova categoría que é a de Europa Xunta no ámbito local, polo que quero agradecer aos concellos a súa participación, a súa implicación e desde logo animalos a poñer en valor os resultados acadados co financiamento europeo porque temos que defender que Europa tamén se construe desde o territorio. Un lema, un eslogan que sempre dicimos desde a Dirección de Fondos. Sabemos que Galicia non sería a mesma sen o financiamento europeo, sen os fondos europeos. Podemos pensar en calquera dos ámbitos de actuación que financian os distintos fondos, pois desde a innovación, a digitalización, a competitividade das PEMEs, calquera medida relacionada coa transición digital, a sustentabilidade, as infraestructuras sociais, educativas, o ámbito tamén do Fondo Social Europeo, onde axuda o emprego de calidade, a formación, a inclusión social, a educación e, por suposto, tamén os fondos sectoriais co desenvolvemento rural e pesqueiro. E a cooperación territorial, non nos podemos olvidar do importante que é tamén, en concreto, a relación co norte de Portugal e tamén en outros espacios nos que participamos. Con todo isto, creo que o que se consigue é que Galicia sexa un mellor lugar no que vivir. En definitiva, os fondos contribúen de maneira moi significativa á mellora das condicións de vida dos galegos e das galegas. Antes de dar paso a coñecer os proxectos finalistas e os gañadores, quería agradecervos a todos vos a vosa presencia,
os representantes das entidades que formades parte dos comités de seguimento dos programas. Aquí me tedes que permitir que dea un agradecemento especial aos representantes das entidades do terceiro sector pola súa implicación en todas as fases de programación, xestión e avaliación dos fondos. O sea, pola miña parte, un recoñecemento á súa participación e implicación. E tamén quería agradecer ao Ministerio de Facenda, a través da súa Dirección Xeral de Fondos Comunitarios e a Comisión Europea, que nos queren dar un saúdo nuns vídeos que teremos ocasión de ver posteriormente. Espero que disfrutedes do acto. Moitas grazas. Hola a todos. Muchas gracias por la invitación. Por desgracia, no nos ha sido posible desplazarnos. Por eso, agradecemos la posibilidad de poder enviaros un breve mensaje por vídeo. En primer lugar, nos gustaría daros las gracias por realizar este acto y muy especialmente los premios a los mejores proyectos de la comunidad autónoma. Se trata de una propuesta que hizo la Comisión en su día. Nos parece una muy buena práctica que ayuda a poner a la gente y a sus proyectos en el mapa de Europa. Gracias también por comunicar, por hacer presente a Europa. Los que llevamos muchos años en fondos sabemos que Galicia es cuna de proyectos transformadores, pero es importante darlos a conocer a la ciudadanía y al resto de europeos. Y esto incluye a quienes toman decisiones a nivel europeo. Es un momento fundamental de negociación del futuro presupuesto europeo. Por eso, es crucial demostrar, con ejemplos concretos, que la política de cohesión funciona y ayuda a transformar la vida de la gente. En el caso de Galicia, tenemos además aún muy presente la reciente catástrofe causada por los incendios. Por eso, es importante en estos momentos mostrar que Europa está presente. La Europa de Bruselas, pero también la que hace en realidad cada día los numerosos promotores de proyectos y los gestores. Para nosotros, ya habéis ganado el concurso. No obstante, os deseamos buena suerte en el certamen. Nada más, aprovechamos para enviaros un saludo muy cordial desde Bruselas y deciros hasta pronto. Moitas graciñas. A todos y a todas. Director General de Fondos Europeos de la Xunta de Galicia, Ángel Luis, compañero, autoridades, equipos de los proyectos finalistas y ciudadanos gallegos que nos acompañan. Es un verdadero honor, aunque sea a través de un vídeo, unirme a ustedes en el acto anual de comunicación de fondos europeos y en el final del concurso de proyectos Europa Xunta. Hoy celebramos dos cosas fundamentales: la excelencia de los proyectos que transforman Galicia y dos, la necesidad de comunicar esa transformación. Como saben, las normas europeas nos exigen comunicar, pero no lo debemos ver como una obligación reglamentaria. Y es que comunicar es ante todo una herramienta estratégica. Comunicamos eficazmente porque es un pilar necesario en la política de cohesión, pero también comunicamos para visibilizar el impacto real de las inversiones en la vida de la gente. Comunicamos también para generar confianza y legitimar y acercar Europa a la ciudadanía, y comunicamos también para luchar contra la desinformación. La mejor herramienta, por tanto, es mostrar con hechos el valor añadido de la intervención de los fondos europeos en nuestra sociedad. Iniciativas, por lo tanto, como este concurso de Europa Xunta, impulsado por la Xunta de Galicia, son el ejemplo perfecto de cómo debe hacerse. Este concurso, por lo tanto, no solo premia la excelencia, sino también da visibilidad a los resultados y difunde buenas prácticas, lo que genera un efecto multiplicador al inspirar nuevas iniciativas, fomentar la participación de nuevos actores y atraer inversión a los proyectos que funcionan. Además, este acto pone rostro, pone nombre y apellidos a los beneficiarios de los fondos. Traduce las complejas líneas de financiación, ya sean FEDER, ya sean Fondo Social Europeo Plus o el propio Mecanismo de Recuperación y Resiliencia, en algo tangible. Nos enseña esa pyme que se digitaliza, ese edificio público que mejora desde el punto de vista de la eficiencia energética, esa ría que mejora su saneamiento o esa capacitación profesional que genera nuevos empleos. Los proyectos que hoy compiten aquí demuestran además el éxito y la gobernanza multinivel. Este es un esfuerzo compartido desde las instituciones europeas, pasando por el Gobierno de España y la Xunta, hasta las entidades locales y el tejido social y empresarial. Cuando trabajamos juntos, el éxito es rotundo. Viendo a los finalistas, vemos por lo tanto la triple transformación que impulsa Europa. Una España y una Galicia más verde, que lidera la transición ecológica. Una España y una Galicia más digital, que lucha contra esa brecha digital y moderniza su economía. Y una España y una Galicia más social y cohesionada,
que aplica el Pilar Europeo de los Derechos Sociales para que nadie, viva donde viva, se quede atrás. Ustedes, los finalistas, son los mejores embajadores de este proyecto. Ya son ganadores por el simple hecho de haber llegado hasta aquí y por el trabajo realizado. Mi más sincera enhorabuena a todos y a todas y gracias a la Xunta por esta invitación y por esta excelente iniciativa. Moitas grazas e moita sorte a todos. Pois esta era precisamente a participación nesta segunda edición do Ministerio de Facenda e tamén da Comisión Europea. Gracias, don Ángel Tarrío, director xeral de Política e Cohesión Social, tamén pola súa intervención. Pois ben, donas e cabaleiros, para antes de dar comezo precisamente a esta segunda edición e coñecer os finalistas neste Centro Galego de Arte Contemporáneo, non podía faltar a arte da música que vai poñer neste caso o grupo Alana. Pídolles un fortísimo aplauso para eles. Lanchiña que vas en vela, Lanchiña que vas en vela, leva chaquetas e panos para miña Manuela, para miña Manuela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Viva quien sabe querer, viva quien sabe querer, viva que no mundo pasa apenas por unha muller, apenas por unha muller. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Venenos de pasarela, venenos de pasarela, cando vos vexo temendo, suspiro de amor por ela, suspiro de amor por ela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Bendelira de Xanoia, bendelira de Xanoia, vexo monte de Miñarzo, vexo unha Nosa Señora, vexo unha Nosa Señora. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Fortísimo ese aplauso para o grupo Alana, maravillosos. Despois os vamos a volver a ter aquí neste escenario. Fortísimo ese aplauso para eles. Pois, donas e cabaleiros, chegou o momento precisamente de ir coñecendo en cada unha desas 6 categorías os 3 proxectos finalistas máis o premiado en cada unha delas para, ao final desta gala, coñecer o premiado completo desta segunda edición. A primeira categoría é Europa Xunta é máis intelixente, competitiva e digital. Nesta categoría recoñécese o esforzo daqueles proxectos que contribúen á modernización do tecido productivo galego, impulsando a transformación industrial, o apoio ás pequenas e medianas empresas e o avance cara a unha economía baseada na innovación e na digitalización. E para facer entrega e anunciar os 3 finalistas máis o premiado nesta categoría, convidamos a subir ao escenario a directora da Axencia Galega de Innovación, Carmen Cotelo.
Hola, moi bons días a todos e a todas, estimada conselleira do Mar, autoridades, colegas e todo o público na sala. Bueno, é un placer e unha honra poder participar nesta entrega de premios. En primer lugar, felicitar a Consellería de Facenda e Administración Pública, moi especialmente a Dirección de Fondos Europeos, pola iniciativa destes premios e pola organización deste evento, pero tamén por todo o traballo que se fai cada día para ese impulso e xestión dos programas que veñen con fondos europeos e para todo o apoio e colaboración que nos prestades os que traballamos con esos instrumentos. Sin a vosa colaboración pois sería imposible, así que aproveito este minutiño que me destedes para agradecelo moi sinceramente. E por iso, falando de colaboración, honrame especialmente poder participar pois na entrega deste premio na categoría Europa Xunta é máis intelixente, competitiva e digital, un título que recolle perfectamente a esencia e o propósito e a gran oportunidade que representan os fondos europeos para Galicia. Unha panca esencial para poder impulsar innovación, sostenibilidade e transformación digital da nosa economía. En boa medida sabemos, como dicía antes o director, que gracias a estes fondos Galicia vense de fortalecer no seu tecido científico, tecnolóxico, empresarial, sendo quen de poder competir a nivel europeo en un marco global moi competitivo. Cada proxecto innovador galego é mostra de talento, compromiso e esa visión de futuro. E os fondos europeos son, como digo, unha oportunidade que Galicia pode e debe aproveitar. E para iso temos que seguir apoiando fortemente e fomentando a participación galega nos programas europeos e nos instrumentos que están financiados con estes fondos. E precisamente hoxe temos a oportunidade de ver como esta visión se fai realidade a través destes fondos europeos. Proxectos como os que se nos presentan hoxe son un claro exemplo de como Galicia aproveita as oportunidades que lle ofrece Europa, transformando ideas en innovación e a innovación en progreso. Imos, pois, coñecer os finalistas desta primeira categoría, Europa Xunta é máis intelixente, competitiva e digital. Os tres finalistas son Sisal Pilot, proxecto piloto innovador para a produción de silicio, Persist, seguimento a sobreviventes de cancro, Next Perception, sensores de percepción intelixente para a monitorización da saúde e benestar. E o proxecto gañador da categoría Europa Xunta é máis intelixente, competitiva e digital é Persist, seguimento a sobreviventes de cáncer. Damos agora paso a un vídeo. Bienvenidos a Gradia. El proyecto Persist fue financiado por la Comisión Europea dentro del programa Horizonte 2020. Es un proyecto de 5 millones de euros con la colaboración de 13 entidades de 10 países diferentes, donde cabe destacar la representación de 4 hospitales: Eslovaquia, Letonia, Bélgica y en España. El objetivo principal de Persist es ofrecer tratamientos personalizados a los pacientes supervivientes de cáncer, en particular cáncer de mama y de colon. Para ello nos basamos en 3 actividades principales. La primera de ellas es recoger información de diferentes fuentes. Una es el historial clínico, otras son pruebas diagnósticas y también información que los pacientes ofrecían a través de una aplicación móvil que desarrollamos dentro del proyecto, como es información de su vida cotidiana y de su estado anímico. Toda esta información y con la ayuda de algoritmos de inteligencia artificial y Big Data nos permiten identificar patrones y también trayectorias de cómo va a evolucionar el paciente según el tratamiento que tome. Esta información la puede visualizar el profesional clínico desde una aplicación web para tomar una mejor decisión sobre qué medicación o tratamiento debe tomar para evitar recaída y recurrencia en la enfermedad. Dentro del proyecto Persist, nosotros lo que buscábamos era dar un doble apoyo tanto a pacientes, que es al final el foco principal del proyecto, como a profesionales, para dar herramientas que les permitiesen llevar un seguimiento más personalizado a los pacientes supervivientes. Al final, dentro de la perspectiva de los médicos, nosotros lo que desarrollamos fue un sistema de apoyo a la decisión
que estaba impulsado por herramientas de inteligencia artificial que permitiesen extraer valor añadido de esos datos clínicos que se recogen habitualmente. De estos datos, nosotros lo que hicimos fue integrar tanto esos que provienen de la historia clínica como los provenientes de dispositivos wearables, junto con datos de laboratorio, para extraer información añadida que pudiese lanzar tanto alertas como demostrar patrones a los clínicos que les permitiesen tomar acciones tanto más personalizadas como de forma más temprana, siempre teniendo un beneficio directo en lo que es el cuidado y la salud de los pacientes. Dentro de este sistema de apoyo a la decisión clínica se integran distintas herramientas de inteligencia artificial, entre las que se incluían, por un lado, el desarrollo de un sistema de detección de imagen que nos permitía analizar células tumorales circulantes en muestras de biopsia líquida para detectar posibles recaídas o posibles tendencias hacia metástasis. Por otro lado, también se desarrollan algoritmos de inteligencia para predecir la trayectoria de los pacientes y potenciales recaídas a 5 años una vez superada la enfermedad. Disponer al final de estos datos añadidos, de estas alertas, de forma aglomerada en una misma aplicación para los profesionales, les permite dar un seguimiento más directo, detectar problemáticas de forma más temprana y tomar acciones de forma más rápida, evitando complicaciones de salud en los pacientes y mejorando la calidad de vida. Suben agora ao escenario a recoller o diploma Alicia Jiménez González e Xaila Calvo Almeida, responsables do programa de programas europeos en Gradiant en representación do proxecto Persist. Fai entrega a directora xeral da Axencia Galega de Innovación, Carmen Cotelo. Proyecto ganador porque no solo representa un objetivo principal del proyecto, sino que también está muy alineado con la estrategia global de la organización, que es traer nuevas tecnologías a aquellos sectores que se pueden beneficiar de su uso, pero también incrementar lo que es la capacitación del entorno gallego. También, además, creo que es un impulso para nosotros para seguir apostando por lo que es la digitalización y, personalmente, y hablando en nombre de Xaila, pues nos enorgullece que se vea reflejado todo el esfuerzo que fue necesario para llevar a cabo el proyecto. Y, por último, pues agradecer al Sergas, que fue uno de los socios participantes, por su alta disponibilidad para poder permitir que esto se implementase en un entorno real. Y sin más, muchísimas gracias. Un aplauso, gracias Alicia Jiménez González e Xaila Calvo Almeida. Gracias de verdad. Gracias tamén a Carmen Sotelo, a directora da Axencia Galega de Innovación. Pois, damas e cabaleiros, continuamos coa segunda categoría, que é Europa Xunta é máis verde e conectada. Nesta categoría premiamos as iniciativas máis comprometidas coa transición ecolóxica e enerxética, coa protección do medio ambiente e coa promoción dunha mobilidade máis sostible, eficiente e segura. O encargado de entregar e anunciar este premio é o secretario xeral técnico da Consellería de Medio Rural, Jorge Atán Castro. Bo día a todos, conselleiro do Mar, director xeral de Cohesión e Fondos Europeos, e resto do equipo da Consellería de Facenda e Administración Pública, resto de autoridades, todos os asistentes, benvidos a todos. Enhoraboa a todos os seleccionados, a todos os premiados e a todos os que participan neste concurso, nesta categoría que ahora vamos a sinalar os proxectos finalistas de Europa Xunta e máis verde e conectada. Tamén participa o Fondo Europeo de Agrario de Desenvolvemento Rural, que, como sabedes, é un instrumento da Unión Europea que cofinancia a política agrícola común relacionada co ámbito rural, co desenvolvemento rural. Non obstante, os 3 proxectos finalistas non está incluído os nosos, pero, non ten nada que ver. Nesta categoría, os 3 proxectos son
A terminal de autobuses integrada na estación intermodal de Santiago, o sistema de xestión de infraestructura centrada en eventos extremos nas redes de transporte terrestre, que é de interese no ámbito das emerxencias e de interese en materia de incendios forestais e, por tanto, para a Consellería do Medio Rural. E o terceiro proxecto finalista é REMAR 3, custodia ambiental para a reducción de residuos no espazo mariño protegido do Arco Atlántico galego. E o proxecto gañador da categoría Europa Xunta e máis verde e conectada é, precisamente, Sistema de xestión de infraestructura centrada en eventos extremos nas redes de transporte terrestre. Somos un grupo de xeotecnoloxías aplicadas da Universidade de Vigo, pertenecemos ao Centro de Investigación Cintex da mesma universidade. O noso grupo adícase ás xeotecnoloxías, ao uso da información de diferentes sensores que se obtén neste ámbito e xerar valor para a sociedade. É un proxecto financiado pola Unión Europea a través do programa Horizon 2020 no programa de transporte e dotado cun orzamento de 4,5 millóns de euros. Estuvo formado por un consorcio de 14 membros de diferentes países europeos con representación de diferentes tipos de socios como empresas, universidades, centros de investigación, centros tecnolóxicos. O proxecto foi executado con unha serie de demostradores en 4 países diferentes da Unión Europea, España, Portugal, Reino Unido e Países Baixos, todos en corredores da rede europea TEN-T, e executáronse diferentes solucións, demostráronse diferentes solucións desenvolvidas no proxecto no ámbito da resiliencia das infraestructuras ante eventos extremos como incendios e como outro tipo de situacións de catástrofes relacionadas con estos. O proxecto Safeway, apoiado pola Comisión Europea a través do programa Horizonte 2020, é un claro exemplo de como a investigación e a innovación colaborativas poden axudar a dar solución a retos da cidadanía. Neste caso, a xestión eficiente das infraestructuras de transporte terrestre en caso de condicións adversas e tamén como recuperarse de xeito rápido tras os fenómenos atmosféricos extremos, como poden ser inundacións ou incendios forestais. Para facelo posible, Safeway conta con un consorcio de institucións internacionais, tanto europeas como de Estados Unidos, lideradas pola Universidade de Vigo e coa participación da PEME innovadora galega in situ. Xuntos traballan para unha Europa máis intelixente, resiliente e preparada para afrontar os retos presentes e futuros. No proxecto Safeway desenvolvemos novos enfoques de vixiancia de infraestructuras do transporte co fin de anticipar e predecir as consecuencias de eventos extremos. Basease na integración de novos modelos de toma de decisións baseados en risco e que integran modelos predictivos que se alimentan de distintas fontes de datos como poden ser a teledetección, os vehículos conectados ou incluso as redes sociais. Os resultados foron pensados para ser usados por operadoras e xestoras de infraestructuras, de modo que estos sean ferramentas fiables sobre a xestión dos activos. Ademais, o proxecto achega conclusións importantes acerca de os posibles efectos do cambio climático nas infraestructuras do transporte e, mediante o proxecto, tratamos de presentar estrategias que axuden a labores de vixiancia, toma de decisións e incluso recomendacións de cara a intervir os nosos activos ante os posibles efectos do cambio climático. Chamamos agora a Belén Ribeiro Rodríguez, profesora titular na Universidade de Vigo, representante do proxecto Sistema de Xestión de Infraestructura centrada en eventos extremos nas redes de transporte terrestre. Fortísimo aplauso.
fai entrega ao secretario xeral técnico da Consellería do Medio Rural, don Jorge Atán Castro. Parabéns, fortísimo ese aplauso. Bos días. Ben, os galegos sabemos ben como o lume ou a auga pode cambiar o noso territorio en cuestión de minutos. Detrás de cada estrada cortada, de cada vivenda desaloxada ou de comunicacións interrumpidas, hai historias, vidas, persoas que necesitan erguerse. Neste sentido, alá pola vaga de lumes do ano 2017, xurdiu o proxecto Safeway co fin de mellorar a resiliencia das nosas infraestructuras do transporte. Se conseguimos infraestructuras resilientes, conseguiremos que a nosa sociedade tamén o sexa. Ese é o espírito que nos moveu dende a Universidade de Vigo en colaboración coa empresa In Situ, aquí en Galicia, xunto co resto de socios, a tratar de ter unha sociedade máis resiliente e máis segura. Gustaríame agradecer, xunto co meu compañeiro Pedro Arias, os fondos recibidos por parte da Comisión Europea a través do programa Horizonte 2020, así como, por suposto, a organización destes premios por ter considerada a nosa candidatura. Moitas gracias. Fortísimos aplausos, graciñas Pedro Arias e Belén Ribeiro, representantes da Universidade de Vigo, parabéns, e graciñas tamén o secretario xeral técnico da Consellería. Pois continuamos agora coa terceira categoría que é Europa Xunta pola Inclusión Social. Recoñecemos os proxectos que traballan día a día para reducir desigualdades, previr a pobreza e favorecer a inclusión das persoas máis vulnerables mellorando o acceso aos servicios sociais, sanitarios, de emprego e tamén do coidado. Chamamos agora, precisamente para facer o anuncio nesta categoría, a presidenta da Rede Galega contra a Pobreza, Ana Pardo Fernández. Bos días a todas e todos, conselleira, director xeral e demais autoridades. Bueno, queremos dar as grazas de primeira man á Consellería de Facenda por ternos en conta hoxe aquí para entregar este premio que nos fai especial ilusión, xa que os tres proxectos finalistas forman parte do traballo que realizan entidades membro da IAPN. Creo que o título no que se engloba esta categoría, Inclusión Social, e falando dos proxectos que son finalistas, que tocan unhas temáticas que creo que todas as entidades sociais cada vez temos máis presentes, e me gustaría pensar que a cidadanía en xeral, que son a saúde mental e a necesidade de traballar dun xeito colaborativo desde o enfoque de dereitos na integración da poboación migrante. Galicia necesita relevo xeneracional para poder suplir e cubrir moitos dos postos de traballo que, de non ser así, sería imposible. Por outro lado, a saúde mental, que é algo que nos repercute a todas e todos, pero non podemos esquecer que a poboación máis vulnerable a que moitas veces se ve illada ou sin os posibles para poder ter un acompañamento axeitado. Sen máis preámbulo, realmente, paso a nomear os tres proxectos finalistas, que son Creación de Aula do Mar a Mariña, Programa Paso a Paso para a Inclusión da Población Migrante, Pontes cara a Dignidade para a Inclusión de Persoas en Fogar con Trastornos Mentais Graves. E o proxecto gañador da categoría Europa Xunta pola Inclusión Social é Creación Aula do Mar a Mariña. Social destinado a persoas con enfermidade mental no que traballan todas as habilidades cognitivas ou emocionais que teñen o mellor mermadas por tema da enfermidade. O que facemos neste programa de Terapia Mar é un recorrido por toda a historia mariñeira, porque moitos dos nosos usuarios están conectados de algún xeito á vida mariña, ben por os seus familiares ou porque algún deles tamén estivo embarcado, e tamén unha serie de actividades terapéuticas á man, escritas, a través de fichas, de foros, de xogos de rol,
que sempre invitan a unha reflexión, invitan a que logo falen entre eles, e dentro diso traballan todas esas habilidades como é a concentración, a memoria, o traballo en equipo, esa cohesión grupal que é tan importante para eles, para as propias persoas diagnosticadas de enfermidade mental, que lles axuden tamén a vivir en sociedade. A actividade de Creamar consiste nunha serie de talleres de formación, todo feito artesanalmente, é dicir, dende o cortado das tapas, a pintura a man, todo moi terapéutico para que estén en contacto ca natureza, co mar, e ao mesmo tempo que aprendan pois a traballalo, non? Moitos dos nosos produtos son feitos con barro, a man, e todos os elementos que saen de aí, esas obras de arte, como nos gusta chamalas, pois ao final van destinadas a unha exposición. De feito, hoxe podemos ver unha exposición recién posta desta aula do mar, concretamente en San Cibrao, onde están expostos moitos dos produtos que eles desenvolveron. A actividade de Coidamar contempla unha serie de talleres como son as limpezas en praias, o tema de reciclaxe tan importante para cuidar o noso medio ambiente e todas aquelas actividades que conlevan unha mellora do noso mundo. A categoría de Exploramar consiste nunha serie de actividades lúdicas onde os nosos usuarios participan en actividades de integración social a través de excursións e a través de visitas a todo o gran patrimonio costeiro que hai na Mariña Ortegal. E a categoría O Camiño e o Mar é unha categoría na que elaboramos unha obra de teatro que se titulaba así, O Camiño e o Mar, e tiña como base o destino a Santiago por todos os povos da costa da Mariña ata chegar a Santiago. Coñecín o proxecto Aula do Mar da Mariña nunha das visitas que fixen este mes a esa zona, un proxecto que é pioneiro de integración social que pois pon en evidencia a importancia que ten o mar non solamente para a economía das zonas costeiras, senón que pon en evidencia a capacidade que ten o mar para conectarnos con o territorio e para conectarnos con o patrimonio material e inmaterial que o mar nos dá. Por lo tanto, non me queda máis que felicitar a María José, felicitar a todo o seu equipo por esta iniciativa que desde a Consellería do Mar apoiamos, xa non solamente económicamente, senón que é unha fonte de inspiración para todos nós. Estamos seguros que tamén será unha fonte de inspiración para outros territorios e esperamos ver aulas do mar como esta por toda Galicia, porque non por toda España. Moitas grazas. O noso máis sinceiro agradecemento á Xunta de Galicia, que a través da Consellería do Mar e o GALP, a Mariña Ortegal, xestionando os fondos europeos, fixeron posible a creación da nosa Aula do Mar, a primeira Aula do Mar inclusiva de Galicia, Aula do Mar a Mariña. Pois, aproveitando que temos aquí a presenza da conselleira do Mar, Marta Villaverde, pedírolle que, por favor, suba ao escenario para acompañar a Ana Pardo para facer entrega deste galardón e recibe o premio María José Novoa Rodríguez, xerente e directora técnica xeral da Asociación de Saúde Mental A Mariña, en nome deste proxecto Creación Aula do Mar A Mariña. Fortísimos aplausos. Parabéns, conselleira. Ana, pídolles que queden no escenario. Ahora, María José, podes recibir, neste caso, unhas palabras de agradecemento. Bueno, moi bons días a todos e a todas, conselleira do Mar, conselleiro de Facenda, autoridades aquí presentes, por suposto, compañeiros de outras entidades, a Mariña Ortegal, que tamén está aquí, a alcaldesa de Cervo, que tamén veu xa acompañarnos, su directora de Atención á Saúde Mental, todos os que estades aquí, grazas e noraboa, porque teño que confesar que para nós era ter un premio simplemente por estar nominados. Sabemos pois a importancia que teñen todos os proxectos que facemos en Galicia e que contemos con Europa é moi importante. Así que quero dar a noraboa á Consellería por iniciar este concurso e poñer en valor esa gran cantidade de proxectos, de persoas, xa non solamente por gañar, sino porque son todos necesarios.
E cando traballamos con persoas con trastorno mental severo, que eu sempre digo que son os eternos esquecidos moitas veces, non? Temos que poñer as persoas no centro e non hai mellor maneira que facelo recollendo estes premios. Premios que nos impulsan a seguir navegando contra vento e contra marea. É dicir, temos que seguir aí para encontrar a tan ansiada integración social na comunidade. Hoxe máis que nunca sentímonos super orgullosos e moi ledos, claro, evidentemente. Estarán os nosos verdadeiros protagonistas véndonos por streaming agora. E, se mo permitides, quería pedir un gran aplauso para eles, porque eles sí que son os verdadeiros eles sí son os verdadeiros protagonistas desta historia. Emocioname velos no vídeo, pero emocioname cada día como me reciben no coche cando chego a traballar. Eu creo que non podo estar máis satisfeita diso, porque eu creo que moi poucas persoas, cando chegan a traballar, van a buscar todos o coche, como estás, teño isto, todo iso, eso é o noso motor para seguir adiante. Noraboa a toda a miña equipa, a todo o equipo de profesionais que traballan en saúde mental a Mariña, por supostísimo tamén os que me acompañan hoxe, Vanessa García Callón, a responsable de calidade que calquera podría soñar, e o noso presidente, Jorge Manchado, que representa o colectivo como ninguén. Grazas a todos. Decir que eu sempre teño a miña frase, non? Que querer é poder. E hoxe máis que nunca se convirte nunha realidade. Por qué? Porque vamos a seguir traballando para a inclusión social, poñendo sempre o mar como bandeira e levando no corazón a Galicia e a Europa. Moitas grazas. Gracias a ti, María José, fortísimo este aplauso. Gracias e parabéns aquí a todo o equipo. E llegamos que quede no escenario. Conselleira, agradecendo a súa presencia, ten a palabra. Bo día a todos. Como di María José, hoxe é un día de ledicia, é un día onde, celebramos o moito que Europa nos dá a Galicia, pero tamén celebramos o moito que desde Galicia aportamos e lle damos a Europa. Sobre todo, á vista de todos os proxectos que se presentaron hoxe aquí como finalistas, pero me imagino que, aínda que non podemos ver todos os que se presentaron, serían todos do mesmo nivel, porque son todos maravillosos. Estes premios son precisamente para iso, para poñer en valor que os proxectos financiados cos fondos europeos, cos distintos fondos, que contribúen entre todos ao desenvolvemento da nosa terra e para nós, desde a Consellería do Mar, nos axudan ao desenvolvemento tamén do noso mar e que axudan a limar diferenzas entre a cidadanía. Son, un bo exemplo, son todos os que se presentaron a este concurso, finalistas ou non finalistas, galardonados ou non galardonados, desde a Consellería do Mar, darlle o parabéns a todos os presentados, darlle os parabéns á Consellería de Facenda e Administración Pública e a todo o equipo que organiza, e especialmente pola parte que me toca a Asociación de Axuda ao Enfermo Mental da Mariña, e pola creación desa aula do mar que tiven, como decía no vídeo, a ocasión de visitar a principios deste mes, e que se algún pasades por aquí vos invito a que a visitedes, porque a verdade é que é maravillosa. É un proxecto super inspirador. Felicidades outra vez, María José. Celebramos, polo tanto, esta iniciativa, como todas aquelas outras, gracias a que, sobre todo, o fondo que nos manexamos, que é o Fondo Europeo Marítimo da Pesca e da Acuicultura, que para nós non solamente contribúen a facer unha pesca máis sostible, senón tamén a facer proxectos moi sensibles e proxectos como este de integración social. Sobre todo, este tipo de proxectos surxen a partir das estrategias de desenvolvemento local participativo que colaboramos cos GAL, que vexo por aquí a xerente do GAL, Mariña Ortegal, e que para nós son a ferramenta perfecta para poñer en valor o noso patrimonio mariñeiro a través de experiencias que conectan coñecementos e sensibilidades por ese ben común, en este caso pola integración social. Así que nada, parabéns pola iniciativa e moitísimas grazas pola oportunidade de darvos as grazas. Por
Fortísimos aplausos. Moitísimas grazas, conselleira do Mar da Xunta de Galicia, Marta Villaverde, Ana Pardo, presidenta do AEBAPN, e a María José. Poden abandonar o escenario. Graciñas, de verdad, e fortísimo todo ese aplauso para María José e todo o seu equipo. Graciñas, de verdad, e parabéns. Saudamos tamén ao conselleiro de Facenda, don Miguel Corgos, que se incorpora. Graciñas por estar aquí con nós. Decimos agora, a música e o arte continúa neste Centro Galego de Arte Contemporáneo, neste caso da man do Grupo Alana. Carmela, Carmelitana, Carmela, Carmelitana, dame de tu mano, Carmen, que eu darei a miña alma. Compañeriña liale, compañeriña liale, como a ti non teño outra, nin hai no meu lugares. Esta que tengo a mi lado, esta que tengo a mi lado, cante moito, cante pouco, canta moi ben arreglado. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Canta que te axudarei, canta que te axudarei, se non te axudo, meniña, porque máis non poderei. Acaba e acabemos, acaba e acabemos, que nos din estes señores que xa os aborrecemos. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Fortísimo ese aplauso para o Grupo Alana. Maravillosos nesa simbiose entre a nosa cultura tradicional, esa base tamén electrónica. Van a voltar despois e recordo que nesa actuación vai ser o momento no que vostedes van poder votar a través dese código QR, así que non perdan a oportunidade de ir xa preparando esa ligazón para votar a estes 6 proxectos gañadores e coñecer o gañador desta segunda edición. Imos agora coa cuarta categoría, que é Europa Xunta
pola educación e o emprego. Nesta categoría destacanse as actuacións que apostan pola educación, a formación e a aprendizaxe permanente, así que como aquelas que fomentan o emprego, o emprendemento e a mellora das condicións laborais, especialmente entre a población máis moza. Contamos agora para anunciar os finalistas e o gañador nesta categoría coa presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, Antía Sández Callejo. Moi bo día a todos e a todas, conselleiro de Facenda e Administración Pública, conselleira do Mar, director xeral de Cohesión e Fondos Europeos, resto de autoridades, asistentes e, por suposto, a todas aquelas iniciativas participantes. En primeiro lugar, que sí que quixera aproveitar esta oportunidade para felicitar a Dirección Xeral de Cohesión e Fondos Europeos polo convite e tamén pola iniciativa e a organización da segunda edición xa deste concurso de proxectos cofinanciados con fondos europeos. E polo convite a, precisamente, como decía, o Consello Galego de Relacións Laborais, que nos permite participar neste acto e sumarnos así a este recoñecemento deste tipo de iniciativas que promoven o benestar colectivo. Para aqueles que coñecedes un pouco menos o Consello Galego de Relacións Laborais, foi un órgano que naceu para de algún xeito facilitar o encontro e o diálogo social entre organizacións empresariais e sindicais máis representativas da comunidade autónoma e por elo, aínda que en sentido amplo, o noso labor está vinculado tamén en canto aos obxectivos destas iniciativas en canto a esa promoción dun benestar de carácter colectivo, máis aínda nesta categoría de educación e emprego. Por suposto, felicitar tamén a todas as persoas e iniciativas que presentan aquí hoxe os seus proxectos polo seu compromiso e, dende logo, tamén pola súa chega á sociedade. Entón, sen máis, a continuación coñeceremos estas 3 candidaturas finalistas desta categoría, cuxo traballo, en calquera dos casos, constitúe un exemplo de dedicación e de bo facer. Os 3 finalistas son Programa Xuventude Mentoring na empresa para favorecer a formación práctica e o contacto co tecido empresarial por parte da mocidade, HEI for Future, habilidades innovadoras para desenvolver novas cadeas de valor da mobilidade, a saúde e a manufactura, e Programa Xuventude Mentoring para favorecer a transición do ámbito académico á vida laboral. E o proxecto gañador da categoría Europa Xunta pola Educación e o Emprego é Programa Xuventude Mentoring. Bo día, son Lara Meneses e son directora xeral de Xuventude na Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude. Sabíades que en Galicia existe un programa que conecta a mocidade con profesionais que lles axudan a dar o salto ao mundo laboral? Ese programa é o Xuventude Mentoring, un programa da Xunta de Galicia financiado con Fondo Social Europeo Plus e en colaboración co CIXUC que acompaña a mozos e mozas no seu camiño profesional coa axuda de mentores. Eu definiría Xuventude Mentoring como futuro, crecimiento, ilusión, talento, oportunidad, empoderamento y personas. Es una experiencia sumamente positiva para tratar de ayudarles a los chicos a que puedan estar más preparados en su entrada en el mundo laboral. Muchos de los participantes nos comentan que cuando salen de los estudios se encuentran como en una jungla. Sales con un título universitario, pero realmente no sabes qué puedes hacer con él. O programa, que xa supera o 60% de inserción laboral, basease en 4 piares fundamentais. Facilitar a transición ao mercado laboral con acompañamento profesional. Mellorar a empregabilidade da mocidade galega. Potenciar competencias transversais, as coñecidas como soft skills, comunicación, negociación, xestión do estrés, liderado e motivación. E crear redes de contacto reais co tecido empresarial. Xuventude Mentoring é moito máis que orientación, é experiencia compartida, aprendizaxe e conexión co futuro profesional de Galicia. Es un programa que concentra herramientas que de otra forma tendrían que buscarlas por separado. Es gratificante, es casi más una experiencia que un aprendizaje. Pois pedimos agora que suba ao escenario a directora xeral de Xuventude, Lara del Carmen Meneses Álvarez, a recibir este diploma. Fai entrega a presidenta do Consello Galego de Relacións Laborais, Antía Sández Callejo. Parabéns, Lara, tes o micrófono.
Bueno, pois moi bo día a todos e a todas, conselleiro de Facenda, conselleiro do Mar, autoridades. Para min é pois, un orgullo estar aquí hoxe recoñendo este premio, este recoñecemento, ademais, casi por partida dobre, non? Porque estábamos nominados en dúas... Bueno, tiñamos o Xuventude Mentoring e o Xuventude Mentoring na empresa. Para nós, que somos unha dirección xeral moi pequeniña, pois é un orgullo que nos fagan este recoñecemento, porque son dos programas moi especiais, como dicíamos. Levábamos máis dun 60% de inserción laboral nun programa como é o Xuventude Mentoring, no que simplemente consiste en mentorías de persoas expertas con persoas que acaban de sair de facer os seus estudos. É un programa que funciona de maravilla, pero que, por suposto, hoxe é o día perfecto para agradecerlle a todas esas persoas, tanto titoras como mentoras, como empresas, non? Que de maneira voluntaria, que de maneira altruísta, deciden dar o paso e axudar a mocidade galega para conseguir esa inserción laboral desexada. Polo tanto, quero, dende aquí, dende o Atril, agradecerlle a todas estas empresas e persoas que colaboran, que cada día son máis, que cada día nos comentan que están moi contentos de formar parte do programa Xuventude Mentoring, porque realmente estamos axudando a mocidade galega, non? A través da formación, da educación, de fomentar os valores como emprendemento, e isto demostra, pois, unha vez máis, que tamén coa mocidade somos Galicia Calidade. Por lo tanto, moitísimas gracias e esperamos seguir crecendo. Fortísimo este aplauso, parabéns, grazas Lara Meneses, directora xeral de Xuventude da Xunta de Galicia, e tamén grazas a Antía Sández, presidenta do Consello de Relacións Laborais. Pois agora continuamos, donas e cabaleiros, coa quinta categoría, que é Europa Xunta no ámbito local. Nesta categoría premianse os proxectos impulsados polas administracións locais galegas que contribúen a mellorar precisamente a calidade de vida da cidadanía a través dun desenvolvemento sostible, inclusivo e intelixente, xa sexa no marco das estrategias de desenvolvemento urbano sostible e integrado ou doutras iniciativas locais de interese. Para anunciar estes tres finalistas máis o premiado, temos con nós a directora da Administración Local da Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes, Natalia Prieto Viso. Por favor. Bueno, pois moi bons días a todos, conselleiro de Facenda, conselleira de Mar, director xeral de Fondos, demais autoridades e compañeiros, a todo o público asistente. En primeiro lugar, quixera agradecer e dar a noraboa, sobre todo, a incorporación nesta segunda edición destes premios do ámbito local. Un ámbito local que é fundamental, dende logo, a día de hoxe, en todos os sectores. Como sempre dicimos, os concellos, aquí hai varios alcaldes que os estou vendo, son os que teñen unha visión completamente moi profunda, transversal e totalmente fundamental de todos os problemas que existen a día de hoxe no noso territorio. Por lo tanto, son unha peza clave para conseguir esa transformación, ese impulso económico, esa innovación tan necesaria. Por lo tanto, compartir estes proxectos, dar visibilidade a todas estas iniciativas, é fundamental por dous motivos. Eu creo, en primeiro lugar, por poñer en valor este traballo dos pequenos concellos, sobre todo, en moitas ocasións tan necesitados de conseguir financiación, recursos e axudas para poder sacar adiante proxectos transformadores. En segundo lugar, por esa necesidade de visibilizar este tipo de proxectos novidosos que pode ter en moitas ocasións un exemplo uns efectos exemplarizantes e un efecto contagioso aos demais concellos. Polo tanto, eu quixera dar a noraboa a todos os participantes, destacar a gran calidade dos proxectos que eu tive na ocasión de velos todos e cada un deles, e polo tanto quero seguir insistindo e animando aos concellos que se embarquen nestes proxectos novedosos que en moitas ocasións son complicados na súa execución, pero sobre todo polo seu descoñecemento. Polo tanto, creo que dende a Xunta de Galicia, dende todos os sectores, temos que seguir falando dos proxectos, das axudas, para que poidamos acompañar e levar a cabo entre todos, como sociedade, proxectos tan transformadores como os que hoxe estamos vendo aquí. E sen máis dilación, paso a citar aos tres finalistas. En primeiro lugar, espacio colaborativo transformando embrión co sector primario.
En segundo lugar, Begonte Genera, modelo innovador de xeración e consumo enerxético. En terceiro lugar, colaboración entre dous concellos, San Xoán de Río e Larouco, en rede, participación e liderado feminino, loita contra a despoboación a través da inclusión social e o empoderamento feminino. E así pois, o proxecto ganador na categoría Europa Xunta no ámbito local é para Begonte Genera. Noraboa a todos. Iniciemos agora máis deste proxecto a través dun vídeo. Begonte es un municipio de la comarca da Terra Cha, en la provincia de Lugo. En 2021, frente al aumento imparable de los costes de la energía, el concello de Begonte decide impulsar una de sus iniciativas más ambiciosas, la creación de Begonte Genera, una comunidad local de energías renovables. Begonte Xenera é un mercado local de enerxía que pon a Begonte no mapa da transición enerxética en Galicia. Naceu no ano 2021 e contou con financiación de fondos europeos a través da convocatoria C Implementa 2 do IDAE, un proxecto que presentamos no seu momento por un montante económico de 5 millóns de euros con unha subvención de 2,5 millóns de euros. O obxectivo fundamental é acadar a soberanía enerxética e o maior grado de independencia enerxética do concello de Begonte. Co cal, conseguimos tres obxectivos fundamentais, que son un obxectivo económico, reducir a facturación eléctrica tanto para o concello como para os veciños e as pymes que forman parte desta asociación, un obxectivo medioambiental, lóxicamente, que estamos a reducir é a pegada de carbono, a emisión de gases de efecto invernadoiro, e ao mesmo tempo cumplimos co obxectivo medioambiental da sostenibilidade e reducir a contaminación e ao mesmo tempo deixamos un concello mellor para as próximas xeracións. E ao mesmo tempo tamén cumplimos co Pacto polo Clima e Enerxía ao que nos adherimos e ao que estamos comprometidos no horizonte de 2030. El proyecto ofrece grandes ventajas para sus usuarios y socios, reduce y estabiliza sus facturas de energía, desvinculándolos del mercado mayorista y de su volatilidad. Además, optimiza el autoconsumo, minimiza las pérdidas de la red y democratiza el acceso a la energía solar, permitiendo que todos los habitantes, y especialmente aquellos que puedan estar en situación de vulnerabilidad energética, se beneficien de una energía barata, limpia y de proximidad. Son membro do grupo Begonte Xenera, que é unha rede que promoveu o Concello de Begonte, que se basa no autoconsumo, unha rede local de autoconsumo de enerxía verde e local, apostando pola enerxía fotovoltaica. Con isto supón un descenso cualitativo no importe da factura que viñamos pagando anteriormente. O que vai pretender o Concello e a Red Begonte Xenera é que case un 90% da factura non teña coste, só un pequeno coste de peaxe, e creo que tivo unha repercusión e vai ter unha repercusión moi salientable. Para min non hai máis que decir que oxalá o resto de concellos aposten por este tipo de iniciativas. Begonte Genera, un proyecto de futuro que ya es presente en Begonte. Pois é agora o momento de entregar ese diploma en representación de Begonte Genera. Temos aquí o alcalde deste municipio lucense, José Ulla Rocha. Fortísimo ese aplauso para él. Fai entrega a directora xeral de Administración Local, Natalia Prieto. Alcalde, o atril é teu. Ben, conselleira do Mar, conselleiro de Facenda, directores xerais, demais asistentes, moi bons días a todos.
Quero que as miñas primeiras palabras sexan de agradecemento. Agradecemento á Xunta de Galicia, á organización e ao xurado por este recoñecemento. Quero agradecer tamén a toda a veciñanza do meu concello, que creeron neste proxecto, se involucraron e gracias a eles hoxe podemos decir que é un éxito. Agradecer tamén á empresa Más Inteligencia, socio colaborador e tecnolóxico, que sin a súa axuda e a súa colaboración este proxecto tampouco sería posible. E, en segundo lugar, felicitacións. Felicitar a todos os proxectos ganadores e tamén a todos aqueles que se presentaron. Polo que estivemos vendo, a calidade é inmellorable e todos merecerían este galardón e ser premiados. Begonte Xenera é un proxecto que nace nun pequeno concello da provincia de Lugo que, gracias aos fondos europeos e despois de moitas dificultades e moitos atrancos tecnolóxicos, económicos, legislativos, xurídicos, foi capaz de chegar a término e converterse no maior mercado local de enerxía e a microrrede intelixente máis potente do territorio nacional. E iso coloca a Begonte na vanguarda da transición enerxética en toda Galicia. Con enerxía verde e enerxía de quilómetro cero, a veciñanza e o Concello de Begonte camiñamos cara á soberanía e á independencia enerxética. E, ao mesmo tempo, deixando de emitir máis de 300 toneladas de CO2 ao ano, contribuímos a mitigar o cambio climático. Como dicía no vídeo, deixamos un concello e un país moito mellor para as vindeiras xeracións. Moitas gracias a todos. Grazas a ti, alcalde. Fortísimo ese aplauso. Alcalde do Concello de Begonte, José Ulla, e graciñas tamén a Natalia Preto, directora xeral de Administración Local. Pois, donas e cabaleiros, imos agora a coñecer os 3 finalistas e o premiado nesta sexta e última categoría. E lembro que despois van a ser vostedes os encargados e encargadas de poder facer esa votación. A sexta categoría de Europa Xunta é innovadora e novidosa. Pechamos agora co recoñecemento ao carácter pioneiro de proxectos que introducen novas formas de abordar os retos actuais, chegando a solucións creativas e transformadoras que marcan precisamente un novo camiño para Galicia e para Europa. Este premio será entregado polo presidente da Confederación de Empresarios e Empresarias de Galicia, don Juan Manuel Vieites Baptista, a quen lle cedemos, neste caso, o atril. Bueno, bons días a todos e a todas, conselleiro de Facenda, conselleiro do Mar, directores xerais, demais autoridades, a todos ustedes, bons días a todos. Desde logo, para min é unha honra, en nome da Confederación de Empresarios de Galicia, participar nesta segunda edición do concurso de proxectos cofinanciados por fondos europeos e, sobre todo, porque eu sou dos que penso que son un claro exemplo de como Galicia sabe aproveitar talento, innovación e a cooperación para construir o futuro. E aí é onde, desde logo, no ámbito empresarial, que sabemos que apoiar estas iniciativas e apostar polo progreso e tamén polo emprendemento e polo competitividade da nosa terra, pois porque son proxectos que innovan, proxectos que crean oportunidades, que xeran emprego e tamén, sobre todo, melloran as vidas das persoas. E algo moi importante, que sobre todo en Bruselas é fundamental, que cohesiona o territorio. Desde logo, parabéns a todos os finalistas, o noso agradecemento a quen dende Europa e Galicia seguen facendo posible que estas ideas se convertan en realidade. E paso xa a categoría, que Europa Xunta é innovadora e novedosa. Os proxectos finalistas amosan, desde logo, desde o noso parecer, que a innovación non só é tecnoloxía, que é tamén saúde, investigación, compromiso social. E por iso os 3 proxectos finalistas son o Centro de Prontoterapia de Galicia, loita contra o cancro, e o 4 colon, investigación industrial para descubrir novos fármacos no tratamento do cancro de colon, e o programa JAN de prevención do suicidio na mocidade. E o proxecto ganador é Centro de Prontoterapia de Galicia. Temos a continuación un vídeo deste proxecto ganador.
Soy Manuel Sánchez, soy radiofísico del Hospital Clínico de Santiago y soy el coordinador del proyecto de puesta en marcha del Centro de Protonterapia de Galicia. El Centro de Protonterapia de Galicia, que está en construcción aquí en Santiago de Compostela, tiene como objetivo ofrecer esta modalidad avanzada de radioterapia para los pacientes gallegos y de las regiones limítrofes. La protonterapia utiliza protones en lugar de fotones para irradiar tumores sólidos, preservando aún más los tejidos sanos adyacentes. Al modular la energía y posición del haz de protones, se consigue una mayor conformación de la dosis en torno al tumor, reduciendo notablemente el volumen irradiado a baja dosis. Esto hace que la técnica esté especialmente indicada en localizaciones complejas y en aquellos casos donde cobren especial importancia los efectos a largo plazo, como es el caso de la mayor parte de los tumores pediátricos. No obstante, las indicaciones de la prototerapia están en constante evolución. El proyecto en sí surge de una propuesta de la Fundación Amancio Ortega, que donó 280 millones de euros para comprar 10 equipos en España, uno de ellos en Galicia. Esa propuesta se materializó en el 2021 a través de un acuerdo entre el Ministerio de Sanidad y las comunidades autónomas. Es ahí donde la Xunta asume el proyecto y lo amplía dándole una vertiente de investigación y a partir de entonces lo impulsa con unos criterios de eficacia temporal, de equidad y de previsión ante la posible expansión futura de la técnica. Soy Belén Suárez Masó, subdirectora xeral de Investimentos del Servicio Galego de Saúde. Para construir el edificio, el Sergas licitó un concurso público de proyecto y obra que adjudicó por un importe de casi 20 millones de euros, iniciando las obras en 2024. Este tipo de contratación y el desarrollo del proyecto con un modelo BIM nos permitió abordar de forma eficaz la complejidad técnica del edificio, a la vez que se redujeron los plazos de su ejecución, acercando cada vez más la finalización del proyecto y poder tratar al paciente cuanto antes. A nivel de diseño, el edificio tiene como corazón 2 búnkers de hormigón donde se instalarán los equipos de protonterapia, como el espacio en el que nos encontramos. Alrededor de ellos se desarrolla el resto del programa asistencial y de apoyo al equipo, prestando especial cuidado al recorrido que los pacientes hacen desde el acceso hasta la sala de tratamiento, en especial a los pacientes pediátricos. Actualmente la obra se encuentra en una fase muy avanzada de ejecución e incluso se prevé que a finales de este año comience la instalación del primer equipo en el búnker, lo que nos acerca cada vez más al objetivo de este proyecto, la implantación de la protonterapia como técnica avanzada de tratamiento oncológico. Pois sube neste caso a recoller o diploma Belén Suárez Masó, subdirectora xeral de Investimentos da Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria e representante do proxecto do Centro Protonterapia de Galicia. Fortísimo ese aplauso para ela. Buenos días a todos, conselleiros, director xeral de fondos, representantes institucionales, compañeros de la Xunta y demás asistentes. En primer lugar, haber sido seleccionados para participar en este concurso de proyectos con fondos europeos con el Centro de Protonterapia de Galicia es, en primer lugar, una gran alegría y un motivo de agradecimiento por haber valorado todo este esfuerzo. Detrás de este proyecto hay mucho más que la construcción de una infraestructura sanitaria. Hay muchos años de trabajo en investigación y la convicción de que Galicia debe estar en la primera línea de la medicina más avanzada. Detrás de este proyecto está la idea de conseguir tener en Galicia un centro de protonterapia público, de referencia y en el que, aparte de dar los mejores tratamientos oncológicos, se investigue en la sanidad del futuro. Llegamos a este punto gracias a la formación de un equipo multidisciplinar, profesional e implicado con el proyecto. Quiero agradecer al personal de la Consellería que ha trabajado en la ejecución del proyecto, a los sanitarios, a los radiofísicos y a todos aquellos profesionales que han creído en esta idea desde hace muchos años y que ahora la podemos hacer realidad. En el vídeo hemos intentado explicar las dos vertientes del proyecto, la vertiente sanitaria y la vertiente de infraestructura. Y bueno, para terminar, quiero decir que nosotros nos sentimos muy orgullosos del Centro de Protonterapia. Creemos que es un proyecto muy innovador y que con proyectos como este es con lo que vamos a construir una sanidad moderna y humana al servicio de quienes más lo necesitan. Muchas gracias.
Moitísimas gracias, Belén Suárez Masó, subdirectora xeral de Investimentos na Dirección Xeral de Asistencia Sanitaria. Graciñas, de verdad, e parabéns. E parabéns aos 6 proxectos ganadores. E agora, donas e cabaleiros, é o momento de que se poidan facer eco, de que poidan facer esa ligazón neste código QR que teñen todos vostedes pois en este folleto informativo cos horarios durante a actuación, a última actuación deste Grupo Alana, e agora a responsabilidade absoluta recae sobre todos e todas vostedes para que poidan facer precisamente esa votación e coido, dende logo que sí, estaremos todos de acordo que a cousa está complicada. É moi difícil elexir, moi difícil decidir, moi difícil premer ese un dos 6 proxectos porque son absolutamente maravillosos. E para poñérmolo algo máis fácil, pois precisamente a música sempre axuda e si é de Alana moito mellor. Con todos vostedes, o Grupo Alana, vayan votando. Una niña de tierra de moros, Avenida España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las cadenas de oro se le voleaban. Amor mío, quen teme ver a ir a ver por las espaldas normais, sabía te coñeceré. Se tú era un amor firme, moito lle había querer, pero os amores de agora son de levar e traer. Una niña de tierra de moros, adherida a España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las cadenas de oro se le doleaban. Una niña de tierra de moros, avenida España con cadenas de oro. Cada vez que la niña bailaba, las cadenas de oro se le doleaban. Por la calle donde voy, dicen que no hay salida. Yo la tengo de encontrar,
Pois moitísimas grazas. Grupo Alana, absolutamente fantástico. Creo que ben merecen outro fortísimo aplauso. Graciñas, de verdade, parabéns. E durante a actuación da Alana mirábamos aí a todo o mundo co dispositivo móvil. Votou todo o mundo? Falta alguén? Compañeiros, estábamos compañeiros da parte técnica, pois precisamente recibindo todas esas informacións de cada un dos seus dispositivos, pois que estaban precisamente facendo a votación. E agora, todos xuntos, vamos a coñecer nesta pantalla, pois, o premio, o proxecto, perdón, mellor dito, un valor galardonado. Neste caso, aí o temos cun 44% de votacións, gaña esta segunda edición o programa Xuventude Mentoring. Parabéns, aquí temos un 4% sistema de xestión e infraestructura centrada en eventos extremos de redes de transporte terrestre, Begonte Xenera, Persis, creación de aula Andomar a Mariña, Centro de Protonterapia de Galicia e o programa Xuventude Mentoring. Eu voulles pedir que este Centro Galego de Arte Contemporáneo se veña abaixo cun fortísimo aplauso a todos os 67 proxectos presentados a esta segunda edición. E agora, pois para facer entrega con ese 44% de voto, o conselleiro de Facenda, don Miguel Corgos, por favor, prégolle que suba a este escenario e a representante, nese caso tamén deste proxecto gañador nesta segunda edición, o Xuventude Mentoring, Lara Meneses, a directora xeral de Xuventude, por favor, suban a este escenario. Pois neste momento o conselleiro de Facenda e Administración Pública da Xunta de Galicia, don Miguel Corgos, fai entrega dese galardón, ese primeiro premio ao programa Xuventude Mentoring. Recolle a directora xeral de Xuventude, Lara Meneses. Parabéns, parabéns, Lara, podes abandonar o escenario. Graciñas a Xuventude Mentoring, a todos os proxectos, e precisamente para clausurar agora o evento, recorden que o remate teñen un catering servido na cafetería para poder seguir disfrutando e compartindo momentos. Clausura o acto o conselleiro de Facenda, Miguel Corgos. Grazas. Moi bo día a todos. Compañeira Marta, compañeiros de goberno, directores, compañeiros da Xunta, nominados e premiados, moi bons días a todos. O primeiro, agradecer que me invitedes a acompañarvos nesta clausura do concurso anual de proxectos cofinanciados con fondos europeos, Europa Xunta. En segundo lugar, agradecer a elevadísima calidade dos proxectos. A verdade é que temos un premiado, un proxecto excepcional, pero tamén todas as candidaturas eran de moi alta calidade, e tamén todos os finalistas achegaron proxectos moi interesantes e moi potentes. Por tanto, agradecer a todas estas candidaturas e este vou facer. Bueno, o primeiro, como dicía antes, era agradecer sinceramente esta invitación a participar neste acto, recoñecer a labor dos organizadores neste segunda convocatoria dos premios, unha iniciativa moi interesante para pôr en valor todo o que podemos facer cos fondos europeos, cun bo uso deste recurso, do que, como se ten dito aquí por algún falante anterior, Galicia é e quere seguir sendo un exemplo de boa xestión. Pareceme unha magnífica iniciativa poder poñer en valor algunha das mellores actuacións levadas a cabo polas administracións galegas co apoio da Unión Europea. E insisto, todas as case 70 iniciativas de moi alto valor, pero tamén hai moitísimos proxectos financiados con fondos europeos que nin siquiera son estas 70 iniciativas que tamén teñen moi alto valor, e os que traballamos no eido dos fondos tempo, tanto dende a programación como a xestión e execución, sabémolo ben. Hoxe celebramos o talento, a creatividade e o compromiso de todas as persoas e entidades que presentaron os seus proxectos no seu día. Case 70 iniciativas que refliten a capacidade, a ilusión e o bo facer
das persoas que traballan cada día para construir unha Galicia máis sostible, máis innovadora e máis solidaria. Parabéns tamén aos gañadores das 6 categorías e, por suposto, ao proxecto elexido OSE como gañador absoluto desta edición. Acabo de entregarlle o premio á directora de Xuventude o programa Xuventude Mentoring. Un recoñecemento ben merecido polo seu impacto e pola contribución aos obxectivos de Galicia e da Unión Europea. Os fondos europeos teñen sido, sen dúbida, un motor esencial para a transformación e a modernización da nosa comunidade autónoma. Grazas a eles, avanzamos na converxencia cos territorios máis desenvolvidos da Unión Europea, mellorando en indicadores económicos, sociais e laborais, e impulsamos proxectos que deixan unha pegada real no territorio e nas persoas, como acredita o premio que acabamos de entregar. O mellor xeito de defender e poner en valor esta planificación e xestión responsable é precisamente amosar con transparencia os resultados acadados como facemos hoxe aquí. Estamos, ademais, nun momento decisivo para o futuro da Unión Europea, xa que falamos de fondos, coa negociación do novo marco financeiro plurianual 28-34. Hai apenas uns días, na reunión da Delegación Española do Comité de Rexións celebrada en Santiago, as comunidades autónomas e os entes locais aprobamos por unanimidade a chamada Declaración Galicia, que non fixo máis que expresar o noso desacordo coa proposta inicial da Comisión Europea para o vindeiro marco, un desacordo que nace da convicción de que o orzamento proposto carece da ambición precisa para facer fronte aos grandes retos políticos e ambientais actuais e para cumprir cos principios fundacionais da Unión Europea, que non son outros que a cohesión económica, social e territorial, así como o apoio á agricultura e á pesca, sectores estratégicos para Galicia e para Europa. Reclamamos, por iso, un orzamento específico e diferenciado e suficiente para a política de cohesión e garantías para a viabilidade deses sectores fundamentais para a seguridade alimentaria, a sustentabilidade e a fixación de poboación nos medios rural e costeiro. Tamén advertimos dos riscos que suporía o modelo que propón a Comisión, o chamado Plan de Colaboración Nacional e Regional, que podería recentralizar a toma de decisións e afastarse das necesidades reais dos territorios. Desde Galicia defendemos con firmeza que as rexións deben seguir a xogar un papel central na planificación e na xestión dos fondos de xestión compartida. En definitiva, defendemos unha Europa máis próxima, cohesionada e ambiciosa, que crea nas persoas e nos territorios. Unha Europa que non se recentralice, senón que reforce a súa gobernanza multinivel, a aplicación do principio de subsidiariedade que está no cerne da propia Unión Europea. Unha Europa que confíe nas súas rexións como garantes da proximidade, da eficacia e do compromiso co proxecto europeo. Hoxe, con iniciativas como este concurso, reafirmamos esta visión, a dunha Galicia que aproveita con intelixencia, con calidade e con responsabilidade o apoio europeo para seguir avanzando. Noraboa de novo a todos os participantes e moitas grazas polo vosso traballo, que é tamén o mellor exemplo do que significa facer Europa dende Galicia. Moitas grazas. Moitísimas grazas, conselleiro de Facenda e Administración Pública, don Miguel Corgos, polas súas verbas e polo seu traballo. Tamén grazas á conselleira do Mar, Marta Villaverde, directores xerais e autoridades. E a todos vostedes, noraboa, parabéns e a seguir disfrutando e a seguir transformando Galicia e Europa. Transformamos Europa inteira dende este noso recuncho, dende esta terra galega. Nada máis, disfruten dese catering na cafetería deste Centro Galego de Arte Contemporáneo e vémonos na terceira edición deste concurso de proxectos cofinanciados cos fondos europeos.